Temos hoxe concerto ás 10 da noite e respecto ao anterior vez que viñamos hai 2 anos e que tiñamos o repertorio en inglés que levábamos tocando, pois, non sei, 10 anos, decidimos o ano pasado darlle unha volta completamente, facer as letras, adaptalas ao galego para que a xente sepa de que falamos. A adaptación das letras a fixen eu, porque como me sabía as letras eu xa todas de memoria, sei de que falaban as cancións, pois fixen unha adaptación referente, cada tema que levaba a canción pois tiña que corresponder, se falaba da guerra, pois da guerra, se falaba de existencialismo, pois de existencialismo do que fora. Non foi unha traducción, foi unha adaptación ao noso idioma e ao noso entorno. Fun pouco a pouco, pois empecé polas que eu consideraba máis fáciles e deixei para o final as que eu consideraba que me iban a ser máis difíciles de adaptar. Nada de expectativa, como da outra vez, que eu tiña un pouco de medo que me parecían un pouco caras para a xente de fora, pero bueno, os socios eran gratis, e non sabía se os socios iban a estar interesados en vernos ou non, xente de fora non sabía se atrevería a pagar para vernos. Ao final foi un éxito, enchimos o pabellón, e estou tranquilísimo, porque creo que ou vai ser igual ou mellor. Emigrado, deixou atrás violín, retrato na parede, non quedou nada máis atrás. No liceo eu aprendín a tocar a guitarra aquí na rondalla, eu debía de ter 8, 9 anos. Para min ese escenario é como parte da miña vida, do meu pasado, e xa da outra vez, dai 2 anos cando viñemos, me fixo moitísima ilusión volver a estar aí arriba, e agora outra vez. Para min é de Noia, é o sitio que máis me gusta, onde estou máis cómodo, e a ver se temos unha terceira.